Pois seguimos adiante, tempo de radio en directo. Martes 8 de xullo xa, non hai vacacións polo que vexo polo momento no que se refire ao galego. O galego non descansa, tampouco en verán. Imos a falar de novo, visitan este estudio, cousa que sempre lle agradezo, o secretario xeral da Lingua, Valentín García. Moi bons días. Hola, moi bo día, Álvaro. Non vai de vacacións o galego? Pois non, que va, o galego falase todo o ano. Se me apuras un pouco, pois ao mellor no verán é a mellor época tamén para falalo, non? Porque estamos como máis relaxados, os días son máis grandes, a xente ten un humor así máis espléndido e luminoso. Eu case me atrevería a dicir que é unha boa ocasión para falar un pouco máis de galego ou falar algún galego. Bueno, imos a falar de esas campañas. Vemos se ver un frenetismo en Valentín García, con certámenes, con cursos, con premios, con campañas, con dinamización. Non se aburre vostede, non? Co cargo de secretario xeral da Lingua. Traballo no que me gusta, o que levo facendo toda a vida, non? Promovendo a lingua galega. Este tipo de actividades, pois teño que confesar que cada vez me gusta máis, non? O que é o traballo fora do despacho, digamos, non? E andar no medio por da rapazada, chavalada, pois en actuacións musicais, de teatro, a dinamización toda, sobre todo no verán, claro, que é todo aire libre, pois teño que dicir que é unha parte moi gratificante deste traballo. E si que vemos moita iniciativa que ten que ver dentro do ámbito cultural, artístico, social, pero na defensa e promoción do galego. Hai moitos eventos que tratan nunha das aristas a potenciación da lingua galega. Sí, claro, porque eu creo que unha das cousas que estamos conseguindo como sociedade é que se vexa a causa do galego como unha causa colectiva, o cultivo da lingua e a promoción da lingua, o problema que ten a lingua que é de uso, pois ten que ser cousa de todos, porque usar unha lingua ou outra é unha opción individual sempre, non? Entón ten que partir da iniciativa dun mesmo ou dunha mesma, non? Entón falalo un pouco pois cos compañeiros, cos amigos, nas redes, cando se vai a unha emisora de radio, no supermercado, en calquera sitio é un sitio importante para facer causa do galego, non? É para defender o galego. Podémoslo facer dende a primeira hora da mañá á última da noite. Eu sempre digo que podemos facer incluso cando dormimos, porque cando soñamos nun idioma, verdade? E que soñemos e que fagamos máis polo galego todos os días é moi importante. Eu creo que no verán pois ten unha moi boa época para poñer isto en marcha, non? Para empezar a falar esa lingua que sempre temos aí e que moitas veces non lle facemos tanto caso como merece, pero cando non la falan, cando hai un grupo de amigos, de coñecidos, de persoas que están falando, pois nós incorporarnos falando galego tamén. Son moitos os factores que fixo que esta última enquisa falara, bueno, pois dunha serie de datos que hubo que analizar pormenorizadamente, moitos factores de xente que ven de fora de Galicia, reside a Galicia, en fin, hubo algún tipo encendeuse algún tipo de alarma en algún aspecto que hai que traballar máis, porque o problema é de uso, eso está claro. Sí, claro, desde ese día en que saíron as enquisas que revelan datos, que os que traballamos en lingua, pois contábamos un pouco con eles, non? Non son sorpresas, a mellor si un pouco máis incisivos nalgúnas áreas do que contábamos ese mesmo día, que recordo que eu estaba aquí nunha entrevista a Radio Líder, o día que se publicaron as enquisas do IGE. Claro que hai que facer axustes, como en todas as políticas públicas e como en todas as dinámicas de acción social que se queren poñer en marcha, tanto no ámbito público como do privado ou do familiar ou do individual. Tivemos que axustar e fixémolo poñendo en marcha o que chamamos o Pacto pola Lingua, que ten a parte máis importante é a renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística. Están rematando agora o seu traballo as comisións sectoriais, 11 comisións, máis unha comisión técnica que traballaron a reo durante todos estes meses para renovar esa gran carta de navegación do mundo lingüístico que é o Plan Xeral de Normalización Lingüística. E tamén, outra das cousas que puxamos en marcha, te facías ti agora a alusión, é eses 100 cursos que queremos dar xa neste ano, cursos de iniciación á lingua e cultura galegas para persoas procedentes de fora de Galicia. Son cursos de cunha duración de 20 horas que temos conveniados con algunhas das ONGs que teñen xa práctica en traballar con estes colectivos e tamén con empresas de impartición de docencia de lingua galega e que van estar presentes por toda a
geografía galega para iniciar a todos estes miles de persoas que están chegando de fora de Galicia na nosa lingua, na nosa cultura, e tamén pois, facelos un pouco, poñerlle ao seu alcance ese prisma de ver a realidade dende Galicia, non? Que é o que temos os galegos. Non? En definitiva, son cursos de acollemento e de iniciación, como digo, á lingua e á cultura propias deste país. Mira, dun tempo a esta parte tamén se está falando de empregar o galego en lo Parlamento Europeo, que está dando, bueno, suscitando moita controversia, non só o galego, senón as linguas cooficiais de España. Neste sentido, calquera recuncho que gañe o galego é bo ou non... Sí, como ve vostede? Pois eu vexo como que, efectivamente, calquera lugar onde podamos situar o galego, posicionar o galego. Temos máis de 40 centros de estudios galegos polo mundo adiante, en outras tantas universidades, en lugares onde se estuda o galego que che digo que van desde Tokio, desde a India, ata Buenos Aires ou ata Estados Unidos. Cal é o tema que nos pasa co Parlamento Europeo? Bueno, que levar o galego ao Parlamento Europeo ten un prezo, porque nos cobran. Por decirlo de xeito, Europa non quere pagar ese gasto, é un gasto moi elevado, tanto é así que sería por cada lingua cooficial en España 44 millóns de euros ao ano. Isto son 132 millóns de euros ao ano. Entón, nós o que mantemos é que eses 44 millóns de euros ao ano que costa levar o galego a Bruxelas facíanos moita falta para outras cousas aquí, porque nós onde temos que gañar falantes é aquí. En Bruxelas non imos gañar falantes, estamos posicionando o galego, que é moi importante, estamos lle dando prestixio ao galego, que é moi importante, pero hai realidades que temos proxectos temos que abordar en Galicia, claro, e que non estamos facendo por falta de financiamento. Poñoche un exemplo. Estamos agora a punto de cambiar o programa de xestión dos xulgados, todos de toda Galicia. A xustiza é un dos ámbitos onde temos máis retrasado, por decirlo dun xeito, por o galego, lingüístico, sí. Sí, porque, bueno, a xustiza é un ámbito da realidade que, primeiro, que está centralizado, que ten unhas dinámicas pois difíciles de cambiar, por decirlo dun xeito, e isto leva a que, por exemplo, o programa que se utiliza en todos os xulgados para a xestión da documentación e das causas todas judiciais, chamase Minerva, é un programa antigo que non dá opción a utilizar un galego e castelán, está só no castelán. Ben, agora vaise cambiar, vai vir un programa novo do Ministerio de Xustiza que se chama Atenea. Este programa, de momento, está preparado só para funcionar en castelán. Nos levamos pedindo ao Ministerio durante anos que saque un programa bilingüe, galego-castelán ou castelán-catalán, castelán-euskera. Bueno, pois non te podes imaginar a tremenda batalla que temos agora mesmo, porque nos din que non é posible, que temos que facelo nós, con todo o problema. Asumir o custo. Por suposto, asumir o custo, que estamos dispostos a asumir o custo, pero, bueno, ten unha complexidade técnica moi elevada. E o medo que hai o temor que temos neste momento é que chega un momento que haxa que implantalo e que chega a hora de implantalo e que estea só en castelán, non? Que non dese tempo a facer a versión galega. Nós estamos convencidos que sí, estamos negociando co Ministerio, imos asinar os convenios que van dar paso a isto, pero en resumo de todo isto, nós o que decimos é que é primeiro ter un programa nos xulgados, ter un plan de formación por xulgados, para moitísimas outras áreas dos servizos centrais do Estado, ou ter a oportunidade de falar galego en Bruxelas, con outra condicionante tamén, que os galegos temos a ventaxe de que falamos en Bruxelas ou en Estrasburgo, e estou dicindo que o teño feito moitas veces, ou indo fixo o presidente Rueda no Comité das Rexións que acaba de estar ali, podemos falar galego cando queiramos, porque nos fai a traducción os tradutores de portugués. Os portugueses, aparte, fai moita gracia facelo, os portugueses tradúcenos a todas as linguas de Europa. Entón, se alguén temos ese servizo coberto, somos os galegos, non? Os galegos podemos falar sempre galego sempre que queiramos, porque nos traducen os portugués. Quer dicir con isto que non dicimos non ao galego en Bruxelas, claro que sí. O galego como lingua oficial na Unión Europea, como eu vou dicir que non? Efectivamente sí, rotundamente sí, pero non é ese custo. O Estado non debería asumir ese custo sen a descubrir outras necesidades que temos e moi grandes dentro do noso territorio, xa non é só en Galicia, senón tamén en outras comunidades con linguas cooficiais. Ese é o noso posicionamento. Agora falaremos, centrámonos aquí nunha campaña que do verán, pero tamén o galego, o euskera, o catalán. Estáse falando, así levemente, de introducir estas linguas no resto das comunidades autónomas, que todo o mundo, viva onde viva, coñeza, en algún momento da formación educativa,
estas linguas. É algo incipiente, é algo que se fala en debates, en foros, e que non ten ningunha, de momento, cláusula política ni de intención política que saibamos, pero que lle parece? Sí, a ver, como lingüista eu teño que decir que todo o que sexa aprender linguas é moi positivo. E evidentemente debería haber unha formación xa non só de linguas, senón tamén de culturas das distintas comunidades autónomas españolas para que haxa un mutuo coñecemento delas, non? Sempre dicimos que non só debe ter unha noción do que é o galego os rapaces, o alumnado que estuda en Galicia, tamén o mellor o alumnado que estuda en Córdoba ten que saber que hai un pobo que se chama Galicia, un pobo que se chama Euskadi, en Galicia tamén saber un pobo que se chama Andalucía ou que se chama Canarias, non? E coñecer un pouco a súa idiosincrasia e a súa cultura. Seguramente no sistema educativo temos que avanzar máis neste sentido, e coller unhas nocións básicas tamén das linguas que se falan nos nosos territorios. O 40% da poboación española somos bilingües, ou cado menos somos plurilingües, non? E iso é unha ventaxa, non é un problema, sempre temos que coller como unha ventaxa. O plurilingüismo sempre foi sinónimo de sociedade, de civilización avanzada. Pois deixamos estes asuntos que puxen en riba da mesa para coñecer un pouco a valoración do secretario xeral da Lingua. Regresamos de novo a Galicia, teño por aquí anotados un par de programas que me gustaría coñecer máis con detalle. Un deles é Falaredes. Que é isto de Falaredes? Pois Falaredes é un programa que follemos en marcha sempre nas primaveras, desde os últimos anos na Secretaría Xeral da Lingua, e que ten moitísimas actividades, case todas de aire libre, actividades escénicas, que son música, teatro, que circulan polos concellos e polas entidades da Rede de Dinamización Lingüística. O tempo de primavera e o verán é unha ocasión moi grande, moi boa para chegar a públicos aos que normalmente non é fácil chegar. Por qué? Porque durante todo o outono e inverno as actividades que poñemos por razóns climatolóxicas evidentemente teñen que ser en espacios pechados, sexan teatros, auditorios, centros culturais, e que, bueno, cando un xestiona este tipo de acción sabe que o público que normalmente asiste a este tipo de accións, pois é, non digo sempre o mesmo, pero sí público un determinado perfil de consumo de produtos culturais, de inquedanzas culturais. Sin embargo, cando actúas ao aire libre, chegas a moitísima xente que pasa por ali e queda a mirar, ou queda a escoitar, claro. E senta e paras a escoitar o que ali di, non? Que quere dicir isto? Que chegamos a moitísima máis xente, é un público moitísimo máis diverso. Por iso, digamos que cargamos tanto a contratación no tempo de primavera e verán, porque é o momento de sacar actuacións que teñen que ver coa dinamización da lingua, co coñecemento da figura de Castelao, por exemplo, cantando os seus textos ou actuando co seu teatro. É unha maneira de chegar a moitísima máis xente, e incluso me atrevería a decir incluso de proxectar Galicia, porque claro, eses máis de 5 millóns de turistas xa que temos todos os anos tamén teñen que levar de Galicia unha idea de que aquí é algo máis, este é un lugar con algo máis que sol, que paisaxes maravillosas, con unha gastronomía impresionante, que tamén temos unha cultura, unha lingua propia, non? E iso todo permítendolo facer pois este tipo de programas que espallan a nosa a nosa cultura por todos os territorios de Galicia, os concellos máis pequenos son máis grandes. Que non queden coa postal, senón que vayan a raíz, non? Que coñezan canto máis profundo que é un atractivo turístico tamén, non? Temos un programa de cultura que se chama Para Gustos Cultura, este ano moi potente, con máis de 3.000 accións por Galicia adiante. Eu estou convencido que cada vez máis non só son programas de consumo interno para os galegos, non? Que é moi importante, senón tamén para ensinarnos, non? Porque as persoas que veñen a Galicia é unha altísima porcentaxe, prácticamente o 80% do turismo de Galicia, en boa medida marcado polo Camiño de Santiago e polo feito xacobeo, é o turismo cultural, en maior ou menor medida, pero é un turismo que se interesa pola nosa arte, pola nosa xeografía, cando non xa, iso, polo noso cine, pola nosa lingua, pola nosa música, verdade? Pero hai manifestacións que son espontáneas á vista do turista, digamos, que son promovidas por nós, evidentemente, tamén o fan concellos, deputacións, e que tamén dan unha idea da potencia do sistema cultural galego, porque os que estamos aquí non nos damos moitas veces conta disto, non? Moitas veces temos este retorno de parte de outras comunidades, Asturias, Castela e León, que ven como a cultura galega agroma por todas as esquinas, non? Sea en forma de baile tradicional, música celta, música folk, música de rap en galego, xa non digamos o audiovisual, xa non digamos
digamos, as nosas representacións escénicas e teatrais, e isto a xente de fora chama moitísima atención. Entón é cando temos que aproveitar tamén para ensinarnos, non? Porque aproveitar que nos visita tanta xente, afortunadamente cada vez máis xente, para buscar tamén esa desestacionalización, esa irrigación polo territorio adiante, pois facer a dinamización lingüística e cultural por todos os recunchos de Galicia. Bueno, pois estas son algúns dos programas Falaredes para Gustos Cultura. Dicho 3.000 accións. Isto é moitas por cada día. Son moitísimas, sí. Isto é unha auténtica... Sí, son dúcias de actuacións cada día en moitísimos lugares de Galicia, sí, dentro de todos, englobando todos os nosos programas, ¿no? Bueno, despois hai que ver tamén o que falábamos, os grandes eventos, como congregan miles e miles de persoas en todo tipo de concertos, recitais, festivais, festas de todo tipo, gastronómicas, as orquestras. Galicia ferve por todos os recunchos, unhas veces con unha dimensión máis grande, outras con outra máis pequeno. Pero é curiosísimo, eu convido a calquera a que nos compare con calquera outro tipo de territorios para ver a diversidade, a pluralidade e a gran oferta cultural que hai, non? Eso había un bello lema, non? Busque, compare, e se atopa algo mellor. Evidentemente, creo que a resposta estamos la vendo, non? Cando se abren estes debates, pois de que ven tanto turismo e que ven tanta xente, é que algo están vendo en Galicia, verdade? Algo, non é algo, evidentemente, son moitas cousas xuntas, pero entre elas está isto. E xa para rematar, a empresa privada, empresas como Feiraco, outras moitas asociacións que queren contribuir precisamente á dinamización o uso da lingua con certames de prestixio, con premios, en fin, ese outro aspecto cultural tamén que arroupa a institución pública, pero que moitas veces parte do privado, non? Pois sí, Álvaro, é unha das partes máis importantes na parte da normalización lingüística de calquera lugar. A implicación da iniciativa privada nas nosas campañas, non? Ou enriquecendo, apoiando, ou mesmo facendo parte dese labor que tradicionalmente sempre se asocia coa administración pública ou co mundo académico, o ámbito docente, pois que empresas como Feiraco, que acabamos de entregar eses premios das letras galegas, verdade, a cooperativa Clun, se implique dunha forma tan rotunda en promover a lingua galega nos seus envases, na súa estrategia empresarial. Pois eu sempre digo que é un pouco como a prova do 9, ou pechar o círculo, digamos, da normalidade lingüística. Calquera lingua, para ser normal nun país, ten que estar implicada no seu tecido socioeconómico. E iso tamén é algo que temos que cuidar moito das administracións públicas, porque evidentemente somos as administracións que temos que incentivar, animar, dar cobertura, dar seguridade xurídica tamén moitas veces ás iniciativas que fan, pero bueno, o feito de que, por exemplo, pues que todo o 70% do viño que se produce en Galicia, que son millóns e millóns de botellas todos os días, imagínate, que estea etiquetado en galego, é un logro moi importante. O 70% xa do viño. Hai moitísimas marcas que teñen, bueno, moitísimas adegas que teñen marcas que están dedicadas exclusivamente á exportación, quer dicir, que son marcas que non se comercializan habitualmente en Galicia e que están etiquetadas en galego. Pódese beber viño galego etiquetado en galego en Nova York, por exemplo, non? E iso é unha proba definitiva de que a nosa lingua vale para todos os usos, que vale para externalizar e para proxectar cara fora, non? E que faga Feiraco, por exemplo, nos seus cartóns. Feiraco que exporta para a China, para países asiáticos, para que teña, evidentemente, cando exporta para China, rotura os cartóns de chino, pero hai unha parte que sempre vai en galego, verdad? E xa a súa propia denominación de orixe, a súa propia etiqueta de leite galego, pois leva o noso país con eses milleiros de cartóns para moitísimos sitios. Ainda por riba, pois se convoca concursos, se promove o galego na súa fábrica, na súa cooperativa, na súa forma de comercialización, pois está facendo un labor tremendo pola nosa lingua, está reforzando moitísimo o que temos que facer nas administracións públicas. Pois quixemos botar unha ollada á lingua galega, agora que chega un período estival que lonxe de descanso, pois xa vedes que da man de Valentín García, o secretario xeral da Lingua e o seu equipo, pois traballan para que, lonxe de descansar, para que sexa o verán incluso un estímulo aínda maior
para que o galego este presente no noso día a día. Tempo de lecer, tempo de descanso, tempo de traballo tamén durante o verán, pero dun xeito moito máis amable, o galego que está moi vivo, Valentín García velando para que isto sexa posible. Algo máis, Valentín Pois García? nada, agradecervos a Radio Líder, como sempre, que nos ayudedes a promover todo isto, non? Esa iniciativa que sacamos este ano do Fala que Fala, Sí. a Álvaro, que foi maravillosa e que repetiremos a toda a audiencia, pois desexarlle un bo verán, unha boa época estival, e que se acorden de falar un pouco máis de galego, Pois non? sí, cando pilla vacacións? Pois a veres en agosto, ou agosto. escapado un par de semanas. Bueno, Pero bueno, cando traballas no que che gusta, pois o que falábamos ao principio. Ten non? todo Este bo e traballo todo moi malo bonito. tamén, Todo malo e todo bo, efectivamente. Pasan os días, pero tamén hai que descansar Sí, un tamén hai que pouquiño desconectar un pouco, descansar e cargar as pilas, que despois ven un inverno que sempre é moi longo, A verdade verdade? que sí. O secretario xeral da Lingua, Valentín García con nós. Bo verán. Pois Graciñas. volverán tamén a toda a audiencia de Radio Líder.